Pois levase bastante ben, porque me pasou xa desde... non me acordo, desde sempre pensaban que tiña máis idade, será porque sempre ando ben cos primos maiores e demais, entonces, pois, asocian a idade deles, me imagino. Pois me imagino que son preguntas bastante relacionadas, polo de que aparento máis idade, polo que estou cansado, polo que moitas veces digo que estou un pouco tieso da espalda e tal, entonces, pois ven un pouco por aí. Esperábame un bastón, perdón, no Amigo Invisible, pero non me tocou. Pois penso que hai pouco, hará un par de jueves ou así. Organizarse ben, ter un bo horario e dormir pouco. No, vello non me sinto, cansado moitas veces sí, pero ben pola pregunta anterior de arte, moitas cousas durante o día. Respondo ya así, defendendo. Buah, aí teño moitas. Pisar co pé dereito 3 veces, antiguarme, así as máis que máis se podan ver ou que pon máis tal, despois no vestuario, que sei, cantar sin as espinilleras, poñelas despois, varias. Que a comida tamén son un pouco maniático, si como algo antes do partido e ese día xogo ben ou penso que xogo ben, o domingo seguinte vou comer o mesmo. Si fago mal, cambio. Poden corroborar os compañeiros do ano pasado deste equipo que estaba no pasado, metín 2. Pua! Non sei, pato pode ser, por neno, parexa, un pouco por como é. Xa pode ser pai, non sei, tamén de xente que ten parexa estable ou así, non sei realmente como está a situación sentimental de todos, pero algún que teña algo estable, non algo por aí sin reconocer nin nada. Depende do domingo e do tempo que pase no bar hasta chegar a casa, pero, bueno, que sei, 2 ou 3 sempre se toman. Sempre non, sempre que se gana. Que hijo de puta. Igual de Rei Mago, depende. Eso sale sin querer a veces, aprendo del a veces moito nos entrenamientos. Tomar o miña costeira. Esa é unha coña que temos entre el e eu. Teño que decir que de Estrella Galicia. E dentro da marca de 1009, máis aí. Penso que podríamos ir a calquer sitio, menos ao gimnasio con Fondevila, creo que quedaría en calquer lado, menos no gimnasio. Non sei, caña de dar información e demais, pois non sei, son varios, pero normalmente sempre falas e sempre tes máis cosas que falar que a xente que está cerca. Por exemplo, con Pato, con Vieites, con Germán, un pouco esas correccións nas posicións da mobilidade dos demais, pero máis que caña é eso, colocarnos ben para que nos fagan o menor daño posible. Pois non sei, a mala pinta todo o mundo mo dice, eu penso que non teño tan mala pinta, pasa que vou moi abrigado, penso que millorei cos anos, así que imagínate como podría ser antes. Paro-me a pensar e digo, tiña que dar moita pena entrenar. A nivel profesional, supoño, que fala. Pois non sei, sempre me gustou moito Puyol, un día sí que me gustaría falar con unha persona así desas características de fútbol.